de Esquerda Unida na comarca de Vigo na manifestación para exixir que o novo hospital da comarca sexa público. Que consecuencias podería ter un hospital de financiación privada a nivel económico e asistencial para a población da área de Vigo? O sistema público de sanidade e ensino é aquele sistema que garantiza a xeneralización das prestacións, a prevención en sanidade, en vez de ir á sanidade remedial tan importante, hai un gasto a facer en sanidade e a prevención sanitaria. Isto se pode facer de un sistema público sanitario. A sanidade privada vai ao negocio, enfoca todo o servicio en función do negocio. Se isto se realizara, iríamos a situación, por poner un exemplo, dun país desenvolvido que é Estados Unidos, donde un cidadano pode morrer á porta dun hospital sin ser atendido, se é un servicio público, ese é un delito, como é ahora mismo en España. Entonces, a sanidade pública é a que lle interesa a sanidade da clase obreira, e a sanidade privada lle interesa unha pequena burguesía de un alto poder adquisitivo, que é unha minoría. O que nos interesa a todos é unha sanidade pública. Que cree que sucederá co Hospital Xeral? Ben, o Hospital Xeral compre dicir que foi inaugurado 3 veces polo goberno pola Consellería do PSOE durante a época do bipartito, inaugurado varias veces e non fixeron nada. Entonces, o Hospital Xeral é un exemplo da necesidade da loita continua da clase obreira na defensa dos servicios públicos. Que vai a ocurrir? Pois depende se o pobo vigués, se a ciudadanía galega aposta por unha mobilización sostida e continua por o debate de ideas entre a población para clarificar o que se está xogando, lograremos que a sanidade, que o Hospital Xeral será público, 100% e de calidade e pronto, se construya pronto. Se a loita decae, prosperará a privatización. Eso é así. Que opinión lle merece a Lei 1597 ou de nuevas formas de gestión de la sanidad? A Lei 1597, que foi proposta no goberno de Aznar, foi aprobada co voto do PP e do PSOE, abre as portas precisamente ao que é o que se chama a privatización da xestión, digamos, o servizo público estatal, pero privatizan a xestión. Bueno, eso é o tobogán por onde se vai introducindo, o túnel por onde se vai introducindo a privatización xeneralizada. O meten así, digamos, inicialmente só para a xestión, porque é unha forma de vencer esa resistencia natural que a clase obreira e a maioría da población ten ás privatizacións. Entonces, para disfrazarlas, o fan pola vía de privatizar o que é a xestión. Esa lei foi recitada por Izquierda Unida no Parlamento e requere unha denuncia de como o PP e o PSOE nestes temas fundamentales coinciden. Que traballo leva feito Esquerda Unida durante os últimos anos ao respecto? A posición de Izquierda Unida e a actividade é constante denunciando a privatización. Izquierda Unida posicionouse contra desta lei que permite a privatización, posicionas constantemente contra das privatizacións e ahora mesmo con respecto a este tema nos implicamos a fondo na movilización que houve no outono. Nesta movilización nós temos repartido moitos miles de octavillas na comarca no sur da provincia de Pontevedra en relación con este tema. Pena que nos medios de comunicación de mercado non se recolla adecuadamente a nosa actividade, pero bueno, aquí se está vendo que Izquierda Unida ten un peso. Izquierda Unida é unha forza necesaria na defensa dos servicios públicos e da sanidade en particular. Moitas gracias. A vos.